Hola, moi boas, benvidas ao segundo Espiño at Home. Espero que escoitedes e vexades ben. Agora non vou estar moi pendiente das redes, por eso, bueno, supoño que estades escoitando e vendo guai e comezarei xa, case, non? Bueno, moitas grazas pola inmensa acollida da semana pasada. Quedei super contento porque vin que había mogollón de resposta, de feedback, de xente que contestaba, falaba en directo, e despois a posteriori pois tamén moita xente enviou mensaxes e peticións, e nada, imos facer un pouquiño de clásicos. Hoxe tocan cancións de fondo de armario, de toda a vida, temas de históricos, clásicos que coñece todo o mundo, máis ou menos, e que sempre mola escoitalos e cantar todos xuntos. Entón, vou ver se son quen de vervos polo ordenador, porque estou grabando co teléfono, como sempre, así coa precariedade que tamén mola, non? Así un pouco de do it yourself, de rollo punk, como dirían os clásicos. Entón, pois nada, vou llegar para adiante e despois miro a ver se me estades mandando alguna historia. Vexo que está aí Óscar, Avendaño, que tal, Óscar? Oxe, puncarradas non van caer, pero esta dico a ti, veña. Un clásico de toda a vida, California, anos 60, mediados. Un clásico de Bob Dylan que a min
gustame máis interpretar na voz de The Byrds. Como moitos sabedes, este grupo californiano pois fixo moitísimas cancións de Bob Dylan a súa maneira, fixoas cunha guitarra de 12 cordas, cunha Rickenbacker que tocaba Jim McQueen, logo chamouse Roger McQueen porque se meteu nunha secta, cambiou de nome, pero esa xa é historia distinta, é problema dela, ademais. Pero fixeron moitísimas cancións de Bob Dylan durante toda a súa trayectoria, con esa guitarra de 12 cordas Rickenbacker, que eu nunca puiden ter unha, pero no ano 90 merquei esta preciosidade que tan bonito soa, comprei en audio, creo que me valera 57.000 pelas, e a miña guitarra fetiche un pouco, non? E merqueina tamén un pouco por culpa destes tipos, dos Byrds e do Roger McQueen, porque na que non podía ter unha Rickenbacker, pois con esta podía tocar esas cancións en acústico, sen ter que enchufar. Pois nada, pois podemos tocar outra de Dylan, pasaba polos Byrds, que é outra canción que me gusta moito tocar e cantar. E vou dedicar a Javier Sun e toda a familia do País Vasco que me está escoitando, de músicos, porque, bueno, vou dedicar a Javier Sun porque a cantei con el ali en Donostia na última vez que visitei Euskadi, e a todos os amigos do País Vasco porque onte faleceu Rafa Berrio, e é unha maneira así un pouco de dedicarlle esta canción post-mortem. A canción chamase My Back Pages, Younger Than Yesterday. Proudly eat it.
Freedom Birds. Muchas gracias, thank you very much. Arigato. Gracias. Qué raro se fai, verdad? Cuando estamos cantando aquí na soledade da habitación. Outro día pedironme unha chea de cancións. Estou intentando satisfacer esta enchenta de peticiones, como diría Farruko, non? Están mandando tamén mensaxes en privado, que igual non molaba moito que mandarades porque soa o pitido, pero bueno, nada, faced o que querades. Pasado ben que este para pasarlo ben e divertirse un anaco. Mandade mensaxes privados, mandade o que querades. Estou intentando ver como outro día as mensaxes, pero eso, son un melón e tardo un huevo en atopar o que estou buscando, así que se parece, e se non, pois leo despois todo e tal. A ver, unha das peticións que me facían outro día era unha canción de Roberto Carlos, creo que pediu Daria, e digo eu, por que non? Pois veña, ímola cantar. Esta canción, pois, cantaba cos chavales hai anos, bueno, é moi divertida. Moi divertida, bueno, divertida de tocar. É unha canción así realmente triste, unha canción triste, porque chamase Namoradiña dun amigo meu, ou Namoradiño namoradiña dun amigo meu. Vale, creo que isto xa está cargando aquí os comentarios. Nada, pois imos tocar a canción e despois miramos os comentarios. A ver se pode ser. Estou amando loucamente a namoradinha do amigo meu. Sei que estou errado, mas eu mesmo sei como isso aconteceu. Um dia sem querer te encher o olhar, disfarcei até pra ninguém notar. Não sei mais o que eu faço pra ninguém saber que estou a amar assim. Se os dois souberem, eu mesmo sei o que eles vão pensar de mim. Mas tenho que esquecer que a dos outros não se repetir. Vou procurar alguém que não tenha ninguém. Mas comigo aconteceu, eu estava namorada de um amigo meu. Mas comigo aconteceu, eu estava namorada de um amigo meu. Sei que estou errado, mas eu mesmo quero amar assim. Se os dois souberem, eu mesmo sei o que eles vão pensar de mim. Eu sei que vou sofrer, mas tenho que esquecer que a dos outros não se repetir. Vou procurar alguém que não tenha ninguém. Mas comigo aconteceu, eu estava namorada de um amigo meu. Mas comigo aconteceu, eu estava namorada de um amigo. E así, ainda tendo a letra adiante, esquézome dela.
así Borrides tamén. Esa así, a letra famosa. A ver, por onde seguimos? Máis peticións. Xa non quedan homes. Este tamén a pediron máis dunha persoa a pediron os outros días. A ver, non se escoitan os pitidos. A Antón gustalle como soa a guitarra. É unha pasada, Antón, de verdade. Estou super feliz con ela. Por certo que a guitarra xa era boa, pero tivo unha especie de último apaño que lle fixo o luthier, que cada vez que a toco soa así de potente, acórdome moito del, que era meu veciño, era un gran luthier, unha gran persoa, un gran veciño, un gran músico, e vai este bico para Pablo Xoane, onde queira que estea, que cuidou moito das nosas guitarras en Santiago no seu momento. Ok, hello Cousin, hi Cousin, meu primo de Gales, Miguel Sutcliffe. A ver, que máis? A ver, vou dedicar unha a miña nai tamén. Bueno, esta ainda non. Está xe morfa, que hai moita xente, carai. Ok, vale, pois nada, imos con esta dedicatoria, despois vai a de mamá, pero por agora vai a de esta que pediron tanta xente, que era esta canción que fixen para os chavales hai xa uns aniños, que se chamaba Xa non quedan homes. É unha pena que non estea aquí Tato comigo, porque si facía a guitarra solista, esa maravillosa, tan chula que lle compuxo tamén esa intro para esta canción, pero ímola facer así con 12 cordas nada máis. Todo
xa non quedan homes. Menos mal que hai mulleres, porque nós pouco valemos. Uns máis que outros, pero... Que máis temos por aquí? Pediron... Sí, que pediron? A ver, vou tocar unha dedicada a miña nai. Unha de Simon Garfunkel. A ver que tal me sai, porque é que... Bueno, a ver, estes bolos mola tamén facelos así un pouco espontáneos, sin ensaiar moito, porque si non queda un pouco... Tamén mola eses fallos aí, cagar de vez en cuando, meterse un tallo no dedo, tamén, non sei se o vedes, pero xa me fixen sangue. É normal. Hai, por certo, mando que teño aquí unha chapa destas que fai el. A de Keith Moon. Está ao revés, pero bueno. Un saúdo para Armando e a súa colección. Imos cantar isto, Missy Robinson. Mrs. Robinson.
un clasicazo, fondo de armario. Hoxe estamos en plan fondo de armario, clásicos básicos, temas de toda a vida, temas que me influenciaron a min, que me impulsaron a coller a guitarra, que foi como eh, este mola, hai que aprendelo, tal e cual. Ainda que agora estiñan un pouco oxidados. E, bueno, tamén algunha desas peticións que me facedes, por exemplo, imos ver. Que temos aquí? Aquí tiñamos outra petición. Así. Vai para Adri, que pediu Rocky Raccoon. A ver, porque está tentela. A canción dos Beatles, porque me pedides Beatles mazo porque eu, bueno, pois, xa sabedes que son o Beatle, un de tantos Beatles. Os de Santiago son un dos de toda a vida, non? Hai nos maiores que a min, pero son un dos Beatles de Santiago. Con todo o respeto do mundo, cuidado. Aí vai. Somewhere in the black markets on the corner to the empty John Boy named Rocky Raccoon. And one day his mom ran off with another guy. With John Rocky. But he didn't line out and said, I'm gonna get my boy. So one day they rode into town, but it's after a bit of love saloon. Rocky Raccoon checked in with his room. Rocky Raccoon, no disco branco dos Beatles, ese gran pedazo de álbum, sexual.
con tantas cancións tan variadas, temas para dar e tomar. Que máis? Non sei se pides algunha máis ou nada, ou xa sigo aquí. Aí está meu tío, Miki, un saúdo. Saúdo, bufa, María José, MV, Álvaro Crego, Alvarito, un saúdo. Que máis? Alfonsito Oliveros, Alberte, Boli, que pasa? Aí a tope. Bueno, xa vos irei contestando a todas despois. A vida sigue igual, de Julito Iglesias. Unos que vienen, otros que se van. Unos que ríen, otros que llorarán. Siempre hay aquí... ¿Cómo era? Vacilón. Eso sí, unha de leño igual non, A versión dos gritos, sí, vale, Julito Iglesias. Nada, pois nada. Imos seguir por aquí. Imos rematar xa, case. Imos tirando cara ao final. Outro día pedíanme... Imos cantar unha de Pink Floyd, si algo de Pink Floyd, pero un día destes, mira, me molaría facer pois un especial Pink Floyd, un especial Beatles, un especial Small Faces, un especial Syd Barrett, un especial, non sei, así por bloques, non? Ou, bueno, igual mola máis mezclados tamén, para que non sexa tan bloque monográfico. Vou cantar unha canción da etapa de estadio de Pink Floyd, que ninguén se asuste. Outro día toco The Seed, que molan moito, son moi bonitas, son moi chulas de cantar. Pero se toca da saída do mundo.
Breathe Reprise, The Dark Side of the Moon, de Pink Floyd, 1973, se non me trabuco. E nada, imos con algo máis alegre para rematar por hoxe. Imos intentar unha canción dos Small Faces, a ver se me sai. Vou coller a letra que teño aquí na ordenata, porque esta típica canción que non ten moitísima letra, pero que é un pouco confusa a veces, non? Porque como ten este xogo de chamadas e respostas entre os dous cantantes, entre Steve Marriott e Ronnie Lane, que Dios o teña na gloria os dous, meus pobres, que eran músicos polo menos, pois cada un sería como sería, pero todo o mundo quere os Small Faces. A verdade é que eran os máis grandes. Entón, The Small Faces, Itchy Park. Ese gran single, esa gran canción, ese gran grupo, esa enerxía vital, tan alegre que cando me erguía polas mañás se veía que ia ter un día un pouco así fodido, fastidiado, e compoñer un disco dos Small Faces xa saía á rúa así, porque son un grupo que te alegra a vida. Recomendoos encarecidamente a eso, para a motivación, porque quera guitarra, teña unha primeira época de discos en Decca, que son moi sinxelas de tocar as cancións, bueno, eso parece, pero bueno, por lo menos teñen poucos acordes, e son así moi agradecidos. A voz de Steve Marriott é unha pasada,
e a actitude de todos eles. Ves un vídeo dos Smallfaces e tes ganas de saltar e de berrar e de sentirte vivo. En fin, unha máis, dúas máis, que máis? Pois xa rematamos agora. Non sei se tocar, a ver que teño por aquí unha lista. Un rock and roll, veña, que outro día non toquei ningún, ou un rhythm and blues, máis ben. E así xa nos despedimos até o próximo día, até o próximo mércoles ás 8:15, se todo vai como até agora, xa me quedo con ese día, con esa hora. Vale, graciñas. Unha última canción. She's a woman.